E toca facer traballo de campo. Moi boa, Saboa. Hola, Manuel, que tal? Estamos na Facultade de Farmacia da USC. Sí, a Facultade de Farmacia. É que eu por esta porta estou vendo moitas pedras. Seguro que a Facultade de Farmacia... Estamos en farmacia. Eu esperaba ver Erlenmeyers e cousas de... Mire, a ver, timbre. Roga se utilicen a seguinte clave de chamadas. A ver, Francis... Contactamos con Patricia San Martín. Tres chamadas. Tres chamadas. Está errada da patrulla microorgánica que para limpar grafitis e todo iso. Utilizaba ¿no? Sí, bacterias para limpiar grafitis, especialista en lousa e como cuidala. Vale. 3 chamadas. 2, 3. Mira, está ali ao fondo. Sí, estamos nun corredor. Está cheo... Uai! De neveiras. Neveiras con luz con potente. Podres dentro de... Está todo cheo de pedras, sí, un extintor. Bueno, as pedras, mira, turquesa, cuarzo, sílex... Sideritas. Cuarzo, talco... Bueno, pues como un museo. Hai algunhas que están guardadas, deben ser radiactivas. Ácido acético, tartárico... Bueno, mentres non teñan polonio, todo seguro. Modelos cristalográficos. Cuidado! ¿Qué? Cámara aberta con luz ultravioleta. Por favor, manter aberta. ¿Para qué? Para que queden todos cegos. Patricia, moi boas tardes, podemos mirar? Sí, pero mellor vos podes as gafas estas de ultravioleta. Vale. Podo poñelas en riba das miñas, non? Sí. Sí. Eso de protección. Protección. Que é o que temos aquí, Patricia? É unha cámara que ten montados distintos sistemas de iluminación para probar como afecta a luz a colonización biolóxica en crecemento como biofilm, non? Biofilm, un consorcio de microorganismos crecidos en superficie cara ao exterior, en contacto coa atmósfera. Entón, aquí temos o que sería o control negativo, luz daylight, é dicir, luz día, 16 horas de luz. Un fluorescente como os das cociñas. Sí, pero que xa sabemos que reproduce a luz día. Sí, pero un fluorescente como das cociñas, certo é. Aquí está esa luz día combinada cunha luz LED blanca, esa de aí. Aquí xa son as luces LED, en vez de brancas, unha vermella e outra verde. E abaixo é para conseguir saber cal é o efecto sinérxico entre esas luces LED vermella e verde con ultravioleta A e ultravioleta B, que ambas son contidas na luz solar. A ultravioleta A completamente, a ultravioleta B son nunha parte. E abaixo os vosos cultivos. Sí, e abaixo os nosos cultivos, que é unha maneira de crecer os organismos en biofilms, patentada polo grupo de investigación de Costerton de Estados Unidos, que é o que acuñou o término biofilm, é unha maneira rápida de facer crecer os biofilms en laboratorio. En un mes xa temos un biofilm maduro de organismos fotótrofos, é dicir, cianobacterias e algas fundamentalmente, iso, que xa cunha arquitectura definida e que xa acadaron a súa madurez. Cando falamos de biofilm, unha capa de bacterias, como que podemos ter incluso na boca cando se forra o sarri. Exacto, non son bacterias, actinobacterias, diatomeas, algas e cianobacterias. Distintos organismos, pero si ata aí xa os líquenes, por exemplo, o que había na fachada principal da Catedral de Santiago no Obradoiro, iso xa son líquenes, iso xa non forman parte dos biofilms, xa non se denominan biofilm. Isto de lámpadas e cultivos ou a outra cousa, pero non nos imos meter ca financiación do departamento, non? Moi boas tardes, un saúdo de Manuel Vicente. Estreámolo ano con Javier Balea, Débora García Bello e César Goldí. Somos o equipo de Efervesciencia. A historia da ciencia é a historia das boas preguntas. Este é un aforismo de Jorge Wagensberg. Os de Efervesciencia rematámolo ano preguntando por Twitter sobre cal pensades que é o maior achado científico dos últimos anos, o CRISPR ou as ondas gravitacionais.
Nesta enquisa empezou arrasando CRISPR, pero logo dunha intensa campaña capitaneada polo amigo Martin Pauli, os fans das ondas gravitacionais recortaron distancia. O resultado final, logo de 254 votos, foi CRISPR 50% e ondas gravitacionais 44%. Tan só un 6% dos que participaron descoñecían de que ían estes importantes achados. Non está nada mal, aínda que me temo que non se corresponde co que acontece na sociedade. Asumindo que é difícil de comparar a importancia do CRISPR e das ondas gravitacionais, esta pregunta en Twitter serviu para coñecer chios enseñosos, algúns tamén reflexivos e, sobre todo, para pasar un bo momento. Grazas a todos pola vosa colaboración. O núcleo desta edición efervescente habémolo dedicar a unha, esta vez sí, moi boa pregunta. Poderíamos empregar a iluminación pública para protexer a pedra dos nosos monumentos dos microorganismos que a destruen? Benvidos á efervesciencia. Hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade. Unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. No programa de Noite Boa aproveitamos, como todos os anos, para falar dos descubrimentos máis importantes do ano. Daquela falábamos do achado por segunda vez das ondas gravitacionais que foron o descubrimento do ano para a revista Science. E afondando na nova, mirando e relendo a nova, decatámonos que esa portada estaba feita por Álvaro Baliño. Álvaro Baliño, moi boas tardes. Hola, que tal, Manuel? Boas tardes. Moitas veces comentamos que algúns investigadores galegos pois chegan a publicar en Science, en Nature, ou poden chegar a ser a portada. Neste caso, a portada é túa, pero a portada é o deseño. Así é. É a representación visual do que vías comentando, das ondas gravitacionais, o que para Science foi o Breakthrough of the Year en 2017. Foi a representación desas ondas gravitacionais, o choque desas dúas estrelas de neutrones, e querían facer unha representación non tan ao uso do que son ser este tipo de representacións visuais. Para que non vira aínda esta portada de Science, é un dibuixo totalmente xeométrico, onde aparece unha espiral, as dúas estrelas de neutróns e un feixe de luz que sai, que ademais ten, non sei, un certo aire de Nadal. Non sei se iso foi intencionado ou non. Bueno, hai un pouco diso, e ese foi tamén unha das cousas que, por un lado, a eles gustáballes, e por outro lado, daballes un pouco de... Bueno, de que yo fixo pensar un pouquiño máis, pero eu creo que, a fin, todos estivemos de acordo en que funcionaba moi ben para ambas cousas, non? Era o resumo do ano, saía en decembro, e ademais tiña esa estética que podía evocar o Nadal, non? Álvaro Baliño é infografista e ilustrador. Recentemente desenvolveu parte da súa carreira, pois tanto en Madrid como en Washington. E ali traballaches para unha chea de xente, entre elas National Geographic. Así é. E se podo dicir que probablemente o cliente ou co que máis cómodo he traballado na miña vida, non estou exagerando. A verdade é que traballar con contido co que che identificas, co que che motiva, é dicir, leva que des o mellor de ti mesmo, non? Teño ademais a fortuna de traballar con certa periodicidade, co que tamén desenrolas un vencello con eles, co que a moitos deles a considero amizades máis que clientes. E ese foi o fío polo que chegaches do National Geographic a Science. Como foi esa historia? Así é, pois a directora de deseño, Beth Rakouskas, coñecía o meu traballo de velo publicado na revista, contactoume directamente por correo electrónico dicindo que, bueno, seguía o meu traballo de cerca e que creían que o meu estilo podía se adaptar ao que eles estaban buscando para
para a portada deste número tan importante para eles. O Breakthrough of the Year é basicamente o como así decirlo, no, o cuño que lle pon Science ao descubrimento do ano, non? É unha cousa moi importante para eles, non? Buscaban darlle un toque diferente, porque normalmente este tipo de representacións visuais, cando falase do cosmos e deste tipo de historias, son ser así un pouco, como decirlas, que sobresaturadas de ordenador, de 3D, CGI, como lle chaman tamén. Querían buscar algo un pouco máis sinxelo, que separase e que lle dese unha identidade propia moi importante, non? Casi así como crear unha sorte de branding para que esta experiencia pudese trasladarse non só na portada da revista, así como nas webs, nas redes sociais, e tivesen unha imaxe moi clara. E cando contactan contigo, xa saben o descubrimento do ano, xa está pechado esa decisión? Así é, e de feito tiven que firmar un contrato de confidencialidade para non relevar nin comentar nada a ninguén. De feito non podía subir a imaxe nin as redes sociais despois de facela, nada polo estilo, porque para eles, como din eles, un big deal, non unha cousa, un asunto moi importante. Bueno, pareceume lógico, dende logo. Ti, bueno, traballaches tamén en público, aí tamén se facían moitas novas de ciencia. Como abordas este retro? Porque supoño que te terías que documentar, explicar hasta que punto tes que coñecer o que queres representar para poder facelo e poder facer unha portada como esta. Non, sen dúbida, eso foi unha das primeiro acordar os plazos, porque collíanos ao final do ano, son datas moi complicadas, moita xente viaxa, eu de feito estive viaxando tamén, e o seguinte foi, bueno, que me aportasen toda a información posible, e non digamos, nun paper moi abstracto, porque é verdade que a min non teño, digamos, os coñecementos suficientes que pode ter xente que traballa co tío en Science, como para entender, porque eu creo que para que podas representar algo, primeiro tens que entendelo perfectamente. Entonces, unha vez que tiña claro a idea, a decisión foi ata que punto de abstracción chegamos, non? Porque toda a representación que se fai de eventos cósmicos teñe un grado de abstracción, teñe un grado de ata aquí representamos, porque hai moitas cosas que non se coñecen. Canto máis baixas da abstracción, máis xenérico pode ser, non? Entón tampouco, digamos que compría ser moi detallista e explicarlo todo. De feito é que hai cousas que por cuestións de escala e tal moitas veces obvianse neste tipo de representacións visuais científicas, non? Búscanse unhas representacións que o que fan é que sea entendible. Neste caso é unha cousa un pouco diferente, non é unha representación visual ao feito, unha infografía do que eu traballo máis acotío, senón que é unha ilustración e busca máis unha representación estilizada, non? Deste fenómeno. E ademais ten, desde o meu punto de vista, un certo aire hipnótico, non? Porque todas esas xeometrías, todas esas liñas, incluso as estrelas, non? Parece que brilan máis esa confluencia no centro de todos. Non sei se eso tamén foi buscado ou unha percepción miña logo, xa, despois de ver que un paisano fixo toda esta portada. Eu creo que sí, é dicir, dende que chegamos á idea do motivo ata que se escollen as cores, os grosores das liñas, todo, vais elixindo para que todo funcione en conxunto, transmitindo esa experiencia, non? Non están postos os elementos ao azar, búscase, de feito, hai que deixar tamén un espacio para o titular, para todo ten que funcionar en conxunto, e a experiencia, esta hipnótica de que falas ti, a mí pareceme moi interesante, porque pese a utilizar elementos que sean xeométricos e que poden parecer de primeiras un pouco fríos, eu creo que a experiencia ten algo moi cálido, moi introspectivo, non? Desexamos que poder ver traballos teus, seguir vendos en revistas e publicacións de primeira orde. E moitas grazas por atender a chamada de Efervesciencia. Moitas gracias a vos. Necesito con urgencia transfusión de efervesciencia. Necesito con urgencia transfusión de efervesciencia.
fan nun mesmo despacho no Departamento de Edafoloxía na Universidade de Santiago, na Facultade de Farmacia, un botánico, un óptico físico, un enxeñeiro xeólogo e unha química especialista en patrimonio. Ola a todos, moi boas tardes. Boas tardes. Hola, buenas tardes. Despois deste primeiro saúdo con Patricia, imos presentar os nosos anfitrións desta tarde. Contamos con Patricia San Martín, ela é investigadora do grupo GEMAP, o grupo de estudos medioambientais aplicado ao patrimonio da USC. Moi boas tardes, Patricia. Boas tardes. Está connosco Javier Cancelo González, do mesmo grupo. El é enxeñeiro xeólogo. Buenas tardes. El ademais é galego-venezolano. Es así, sí. Mi padre es de aquí, de cerca de Santiago, de Brión. Y bueno, yo nací en Venezuela y tengo madre venezolana, o sea que tengo allí corazón de los dos sitios. Está connosco tamén Xusto Arines, óptico físico. Moi boas tardes. Boas tardes. E finalmente, para completar todo este equipo de traballo, Rafael Carballeira, que el é botánico e traballa no CICA, no Centro de Investigacións Científicas Avanzadas da Universidade da Coruña, tamén na USC. Moi boas tardes, Rafael. Boas tardes. Sodes un grupo ben diferente, Patricia. Por qué? Pois únenos estar todos aquí no proxecto que levamos a cabo de control da colonización biolóxica en edificios e monumentos. Como un proxecto, bueno, primeiro vou explicar un pouco de que vai o... Sí, chámase Light for Heritage. Exactamente, Light for Heritage, é dicir, luz para o patrimonio. E o que pretendemos con ele, a través da iluminación pública, da luminaria pública, do alumeado público, poder controlar a colonización biolóxica en fachadas. Entón, facendo disminuir o seu crecemento, evitar un biodeterioro, o efecto contrario, crecer máis os organismos para, en último caso, conseguir xardíns verticais ou paredes verticais, e tamén unha adaptación cromática dos organismos utilizando a luz para unha integración na paisaxe, unha integración en plans de urbanismo da colonización en fachadas. Quizáis un xeito de visualizar perfectamente todo isto é pensar para a xente de Santiago na Cidade de Cultura, nas torres Hedjut, esas torres de ventilación que polas noites cambian de cor. E por que son especiais para vos? Sí, o certo é que ese é un caso moi interesante para visualizar o proxecto, porque son dúas torres xemelgas, unha delas en cristal, que é onde han colocado as luminarias, diversas luces LED, fai xa casi 2 anos, e a torre xemelga, que está xusto ao lado, está feita en granito azul Extremadura, que é un granito moi bioreceptivo, co cal a colonización biolóxica nese granito é bastante profusa, é bastante fácil que se colonice. De feito, xa rematada a obra, o pouco de rematarse, xa tiña moita colonización. Por iso tamén o noso grupo GEMAP fai uns anos fixo un proxecto de aplicar tratamentos na fachada de granito que é transventilada, entón permite poder aplicar o tratamento no trasvés, é dicir, na parte contraria a visível da fachada, pero non se conseguiron resultados que reduciran a bioreceptividade. Entón, son granitos moi bioreceptivos que ainda por riba agora teñen esa iluminación, xa que todas as noites, durante toda a noite, 8 horas, acéndese as luces LED que se atopan na torre de cristal que teñen o seu efecto na colonización na torre de granito que está ao lado. Entón esa torre é todo fachada. Sí, é realmente transventilada, é dicir, simplemente son lousas colocadas. E, ademais, todo este proxecto de luz pro patrimonio ten o seu sentido co desenvolvemento da tecnoloxía LED, que nos permite unhas posibilidades de iluminación que ata agora non tiñamos. Exactamente. A reducción do custo dos LED é o que leva que agora mesmo nas casas case todas as luces estean sendo luces LED, e tamén esta tendencia que hai duns anos aquí a iluminar os edificios do patrimonio con luces LED para darlle máis visibilidade e tamén simboloxía. Tamén, por exemplo, cando foron os atentados de París en xaneiro e novembro do 2015, ilumináronse os edificios do mundo en azul, branco e vermello para darlles apoio á nación de Francia. Sí, como comentaba Patricia, o feito de que os LEDs os poidas xogar ca cor dunha forma moi sinxela permite tamén iluminar con distintas cores, e tamén a nos facilítanos o estudar
que cores son mellores ou peores de cara ao comportamento dos microorganismos que temos nas fachadas, non? De feito, mira, quería preguntarlle a Rafa que é o que pasou no castelo de San Antón coas luces, porque a fachada, a propia fachada do castelo onde se puxeron as luces cambiou, como se os bichiños se animasen a sair cando hai luz, non? Teñen menos medo. Sí, en efecto. Mas non é exactamente na fachada, senón nun depósito que está no interior do castelo, é un espazo abovedado no interior que aproveita a litoloxía impermeable que ten sobre a que está asentado o castelo e serve como depósito de acúmulo de auga que utilizaban cando existían asedios e demais, non? No inicio non existía luz, a falta de luz é o factor limitante para estes microorganismos que crecen sobre as pedras ou as fachadas dos edificios ou de construcións humanas. E a instalación de luzes artificiales neste entorno, no que ademais hai humidade, acúmulo de materiais e demais, favoreceu que houvese unha proliferación moi patente deses biofilms, non? Agregando tonalidades verdes ou oscuras ou incluso plantas vasculares como fieitos que están medrando no teito ou nas propias paredes dese depósito de auga no interior do castelo. De feito, isto é unha cousa que tamén se ve coas covas, non? Con covas que están durante o mellor séculos pechadas se abren ao público e cambia medio totalmente. Que pasa aí? Exacto. Pois, de feito, saber que iso corre nas covas foi un pouco que nos levou a pedir este proxecto. O que ocorre aí é que cando as covas ábrense por luces fai crecer de maneira súbita, digámoslo así, organismos. Ese tipo de organismos que crecen desta maneira acuñanse co termo lampenflora. Hai dous problemas para as covas para que haxa proliferación de organismos. Un é a luz, porque como ben di Rafa, é o factor dominante, o key parameter, o parámetro chave para que crezan os organismos, e a segunda cousa é o CO2, que sobre todo fai proliferar máis heterótrofos que fotótrofos, que dos que estamos falando, é dicir, o denominado verdín, que tamén o que compete o noso proxecto, non? Traballar co verdín, xogar co verdín, non tanto con organismos heterótrofos, e iso que fai é a xente que visita as covas coa respiración xera CO2, que o que fai que se favorezan as condicións para proliferar organismos heterótrofos. Tamén se lle pode pedir a xente que non respire cando entra, no? Sí. Visitas de 30 segundos. Contas a respiración e volves a ir. A hora de ver a actividade destas capas de organismos que medran na pedra, non o mismo que sexa unha pedra orixinal que sexa unha pedra tratada. Xa aí entramos no termo biorreceptividade, non? É un pouco que falábamos antes das torres Hedduck. A biorreceptividade é a aptitude que ten un material para ser colonizado por organismos, e hai tres tipos de biorreceptividade. A primaria, que é a propia do material, sen ser tratado, o material tal cual. A secundaria, que é a que ten o material unha vez limpo, unha vez limpado. E a terciaria, que cun tratamento ese material. Por exemplo, as torres Hedduck, tras aplicarlle estes tratamentos para evitar que houvese tanta colonización sobre este granito co que están construídas. Cando entrábamos a Boa e máis eu neste corredor, chegando aos vosos laboratorios e os vosos despachos onde tiñades o voso equipamento de estudio, as vosas lámpadas, isto é a primeira fase deste proxecto, non? A fase en laboratorio. Exactamente, sí. Por agora, o proxecto iniciouse en agosto, setembro de 2016. Agora, en xaneiro, xa comenzaremos coa fase de levar este proxecto ao exterior. Entón, o que vamos facer é colocar as luminarias en tres edificios representativos da cidade, que son o Pazo de Raxoi, San Martín Pinario e o Reitorado. As luminarias as coloca Ferrovial Servizos, co que temos un convenio asinado dende finais de decembro. Eles colocarán todas as luminarias, farán o mantemento das luces, son uns focos moito máis grandes, aunque da mesma naturaleza óptica e física cos que temos no laboratorio, e nós o que faremos será cada 2 semanas monitorizar o cambio na colonización dos postos que xa escollemos nos tres edificios. Sei que é traballo de Javier. Sí, bueno, conociendo un poco que trabajamos con el patrimonio monumental, es necesario utilizar técnicas no invasivas para no tener que ir a coger muestras como tales.
y medimos tenemos dos técnicas, hacemos medidas colorimétricas directamente para ver la colonización biológica, para ver cuál es la evolución de esa colonización biológica, el crecimiento, y trabajamos también con el fitopan, que nos permite ver el estado fisiológico de los organismos o la presencia o no de ellos. Ahora bien, para el proyecto estamos realizando ahora también con programas de tratamiento de fotografías, análisis de la tasa de crecimiento de esa colonización biológica bajo las luces ensayadas, y además ver tanto el crecimiento como la cobertura y la densidad de lo que se forma bajo las luces ensayadas bajo el proyecto Life for Heritage. Porque ademais os microorganismos poden chamar a outros, é dicir, esa colonización é por etapas. Simplemente o que ocorre, porque traballamos con microorganismos fotótrofos que utilizan a fotosíntese para como seu metabolismo principal, é porque estes son o factor clave no asentamento de outras comunidades e forman en sí mesmos como unha especie de bomba de carbono dende a atmósfera hacia a superficie das pedras da litoloxía. O sea, son os que pescan a comida e logo os outros alimentan destes. En parte sí. De feito, ao capturar carbono cara ás superficies das rochas favorece logo os organismos heterótrofos como os fungos, que son moito máis agresivos coas superficies dos edificios. Entón, diferentes bichos é como se tivésemos, por dicirlo de algún xeito, diferentes artistas, non? Cada bicho, pois, dá un carácter, non? A superficie, unha cor diferente, En certa forma, sí, é así. De feito, estes organismos o que utilizan é a interacción da luz, dos fotóns da luz, na interacción con compostos químicos con características estruturais moi concretos, que son os pigmentos, entón transforman esa enerxía que transmite o fotón como enerxía química para levar a cabo ese metabolismo que coñecemos como a fotosíntesis oxixénica, non? Cada un destes grupos algais utiliza unha serie de pigmentos que absorben un espectro de banda moi concreto. Entón, isto manifestase en diferencias de cor que podemos apreciar, non? Entonces entendo que pode haber a mesma tipo de colonias e según as condicións ter diferentes cores. Sí. Cada un destes organismos teñen un metabolismo moi concreto e cada un destes pigmentos outorgan digamos un poder metabólico diferente, non? Incluso poden convivir utilizando espectros ou bandas do espectro diferentes, non? Pero, de feito, esa é unha das liñas do proxecto, a terceira da liña, que é modular a cor deses organismos en consorcio simplemente utilizando luces de cor distinta, non? Luces monocromáticas de distinta cor. Sobre estes datos, xa tedes datos previos en laboratorio e ora queredes testar na realidade que acontece, porque no laboratorio tedes condicións moi controladas, pero logo cando saides para fora, pois hai cambios de temperatura, supoño, hai humedade, hai néboa. Hai insectos que cagan, estragan todo. Hai de todo. Exacto. Nos pensamos que a brecha de implementación do proxecto no exterior pois é un reto importante, non? É dicir, agora conseguimos que os 3 puntos do proxecto funcionasen en laboratorio, combinando, traballando con distintas luces, sobre todo centrándonos co azul, o verde e o vermello no laboratorio, facendo distintas combinacións de horas, tamén combinamos esas luces, como víamos antes, con luces ultravioleta A e B, por ser as menos dañinas dentro das luces ultravioleta, xa que a C xa é unha luz xermicida e moito máis nociva, por tanto, entón facendo estas combinaciones xa conseguimos no laboratorio tanto reducir o crecemento frente aos controis como cando falo de controis falo de que non haxa iluminación no edificio e tamén de que haxa unha iluminación pero que sexa unha iluminación branca. Entón, conseguimos reducir o crecemento frente a eses controis, tamén favorecer o crecemento frente aos controis e tamén adaptar cromáticamente os organismos. Esta adaptación cromática o fixemos moi ao inicio do proxecto, lembro con Justo, utilizando simplemente, en vez de luces LED, camisas de celofán, que o que facíamos era recubrir a luz, entón certas bandas do espectro electromagnético eran anuladas, entón facíamos unha modulación da luz facendo calidades de luz diferentes, non?
tecnoloxía, neste caso, de baixo custe, Sí. no inicio do experimento. Sí, un pouco de colexio aí de obra de final de curso, que tamén eran moi usadas os papeles de celofán. Bueno, esas son as cousas que Bueno, son como os filtros que se usan en teatro para os focos. Exacto. Sí, sí. exactamente a mesma cousa. E pensaba que claro, queredes medir todas as condicións. Eu pensaba, xa pensando, non sei, hasta a luz da lúa, ibades a controlar, porque en Santiago ten unha cousa curiosa, que en Santiago conta, na Casa da Trolla, contan que a iluminación pública das farolas só se prendía cando non había lúa. Cando había lúa, aforrábase e non prendían as farolas, que é unha cousa bastante interesante. Bueno, isto está moi relacionado con un tema importante agora e a debate que é a contaminación lumínica, non? Este proxecto non vai a favorecer en ningún caso a contaminación lumínica, é dicir, temos moi claro que non podemos, como diríase, desvestir un santo para vestir outro, é dicir, solucionar un problema facendo outro problema inda maior. Entón, iso temos moi claro. Estás respirando tranquilo, Manuel, non? Pensabas que se che iban botar aos estreleiros e estreleiras en riba e non iban voltar o programa. Non sei, a veces a boa, teño que recoñecer que a veces a boa ten a capacidade de ler as mentes das persoas. Eu non o podería decir, pero sí, nós cos nosos estreleiros falamos de casi todos os meses do problema da contaminación luminosa. Será interesante ver, cando teñades xa os resultados contrastados, ver que tipo de luz e, sobre todo, canto tempo poden estar acendidas e ver se é compatible cunha iluminación correcta desde o punto de vista de contaminación luminosa, que o mellor o ideal sería poder conxugar os dous efectos, claro. Exacto, bueno, xa podemos adiantar, pasolle o turno a Justo, que por ser o físico e óptico do grupo penso que o pode explicar moito mellor, pero xa podemos adiantar que son as luces vermella, en segundo caso verde, as que dan os mellores resultados. E tamén respecto a as horas que son precisas polas para que haxa unha eficacia nos resultados, non é preciso toda a noite, é dicir, moitas menos horas son suficientes para xa conseguir unha reducción significativa no crecemento e tamén unha proliferación dos organismos se iso necesario e preciso. Eso soa boas noticias. Por suposto, senón os amigos estreleiros seguramente terían algo que dicir, non? Realmente, polo tipo de luz que está saindo como máis favorable, estamos vendo que a súa interacción con insectos é reducida, debido a que a banda de absorción dos fotorreceptores que porque ese podía ser un problema, certo? Podería ser, porque cando se os insectos están afectados, tamén afectas a todos aqueles animais que pois viven de comer os insectos, por exemplo, non? Entón, o tema de respetar a poboación de insectos é moi importante. Tamén, por outra banda, quedan traballos, non? De ver como alumear os edificios nas nosas probas, e ver tamén cal é a percepción visual que se xera despois de que, bueno, pues ilumines con vermello unha fachada que ten unha coloración un pouco, pois, o mellor verdosa, pois que percepción visual temos, non? E cal é a sensación luminosa que percibe o observador. Aí tamén temos que facer traballos, non? En relación a isto, tamén dicir que nós tamén xa comprobamos no laboratorio que a ecoloxía microbiana dos consorcios dos que falábamos, non, dos biofilms, mudan tras a aplicación da luz. Por exemplo, xa miramos que as cianobacterias medran sobre as algas en certas condicións lumínicas frente que as algas medran sobre as cianobacterias noutras. Entón, esa parte tamén é interesante tratala, é dicir, ver como muda a biodiversidade coas luces. Tanto, como ben di Justo, os insectos, polillas e demais, como tamén a propia biodiversidade que estamos directamente atacando a través das luces, porque tampouco se trata de sesgar certos organismos que xa non aparezan máis debido ao tratamento. É dicir, tamén xogamos un pouco con iso, con como muda a biodiversidade. Bueno, de feito, Patricia, xa que a luz é o factor principal do metabolismo destes organismos, utilizala, neste caso, ben moi a xeito en canto a súa domesticación, tanto se queremos eliminalo ou conter as súas poboacións, a súa biomasa nesas paredes, como para facer o contrario, facer que crecen na medida que alguén requira certos retos estéticos para fachadas en edificios e demais. En que caso pode ser interesante que medren?
En que caso, por exemplo, cando o substrato lítico, falando así de rochas, non teña ningún valor, non sexa unha rocha ornamental, nin tampouco estemos falando dun edificio, é dicir, nin da catedral, nin do Pazo Raxoi, nin ningún edificio histórico. Unha pared simplemente de granito, pois é interesante que medren aí, xa non só a nivel estético, non? Para a integración nun plan de urbanismo, senón tamén non deixa de ser unha fachada verde que se crea na cidade e que en cidades sobre todo con poucos espazos verdes, con pouca arboreda, con pouca vegetación, é interesante xerar ese tipo de espazos aproveitando que o substrato non ten ningún valor, digámoslo así. Pois é super interesante todo isto, Manuel. A mí pareceme un campo aquí aberto onde se poden integrar incluso perspectivas artísticas, non? Igual que hai microorganismos como a gripe que mellor que non estivesen, pois hai microorganismos que poden facer as nosas cidades moito máis amables, máis habitables e máis chulas. Facer arte precisamente utilizando estas luces e facendo que crezan diferentes tonalidades, ou mellor utilizando plantillas, cubrindo partes, destapando outras, ou mellor pode ser unha nova arte. Biofilmarte, pareceme unha palabra preciosa. Sería posible facer biofilmarte? Bueno, de feito, se hai algunhas experiencias previas, algunha profesora do departamento e compañeira de Patricia xa foi invitada a algunha tese ou de arte contemporánea neste sentido, e incluso hai artistas que fan cadros vivos con estes organismos. Incluso a súa propia taxonomía é cromática, xa os nomes dos grupos tradicionais destes microorganismos xa levan os nomes das cores que os identifican incluso. O biodeterioro que poden causar estes organismos non é só unha cuestión estética, senón que causa danos cuantiosos. Exactamente, absolutamente así. O biodeterioro é un problema moi importante, gástanse unha morea de cartos en limpar precisamente para evitar o biodeterioro de edificios como pode ser Raxoi, no cal custa limpar 318.000 euros limpar Raxoi dos organismos, porque non é só un problema estético que provocan os organismos, tamén provocan danos físicos e químicos no material lítico, entón é moi importante evitar ese biodeterioro. 300.000 euros nun só edificio. Se isto estendemos, por exemplo, a cidades de pedra como Compostela ou como Pontevedra, isto multiplica esa cantidade. Claro, serían moitísimos cartos. Por iso a nosa idea agora é durante un ano por os focos nestes 3 edificios simbólicos da cidade como son Raxoi, o Reitorado, San Xerome e San Martín Pinario e mirar durante un ano cal é a modulación que fan da colonización biolóxica, como son os cambios, co obxectivo de que Santiago de Compostela sexa a cidade piloto, haxa un proxecto piloto nesta cidade, e sexa a cidade piloto para este tipo de tratamentos con alumeado público ornamental e sirva de exemplo para outras cidades. E que se poida forrar o ano moitos cartos e ver se é compatible este alumeado que coido que sería un alumeado intelixente con un alumeado que non desperdicie os recursos e que loite contra a contaminación luminosa. Eu creo que o punto máis forte do proxecto é que temos os 4 moi claro na cabeza e sobre todo o control dos organismos, non poder modulalos e poder facer un pouco con eles aquelo que queiramos. É dicir, se o que queremos é que crezan menos, poder evitar o seu crecimento con un efecto biostático, incluso biocida, e evitar así que sigan crecendo. Tamén se queremos o contrario, e incluso dentro deles, dentro do consorcio, pois favorecer uns frente a outros. O vosso obxectivo é ter un tal control dos parámetros que poidades domesticar, como dicías antes, que podades a gusto do usuario decidir e saber con que iluminación, que efectos podemos ter. Exacto, sí. Trátase diso debido a que estes organismos utilizan unha bandas moi concretas de todo o espectro, moitos deles complementarios ou compatibles entre sí, e xa que son o factor principal do seu metabolismo, podemos xogar con iso para obter aquelo que o ser humano queira respecto deste tema. Bueno, nos dende a universidade, que sempre nos preguntan para que serve ou que facemos nela, soe ser unha resposta bastante difícil en moitos casos. Non,
a universidade en sí non ven do termo universal, como todo o mundo parece indicar, senón que se trata de unha comunidade de docentes e discentes que indagan sobre a realidade. Unha realidade na que está inmerso o ser humano, e na que se trata de utilizar o coñecemento adquirido para mellorar a vida da xente e do ser humano. Claro, Manuel, estamos falando de biosimbiose social no seu sentido máis profundo e máis universal. Dáselle sentido ao termo comunidade. Non só somos unha comunidade de seres humanos, somos seres humanos con microorganismos dentro e fora dos nosos intestinos. Feliz ano, aboa. Tómalle outra, Manuel. Test 37 de resistencia do cristal laminado XRTG do novo tren de alta velocidade ao impacto accidental de aves mediante simulación dinámica de lanzamento de galliformes con canón. Resultado catastrófico. O paxaro rompe o parabrisas e destrue a asento do conductor. Aquí falla algo. Non sei o que. Pero se estamos a reproducir o protocolo da Administración Federal de Aviación. Especie, gallos domésticos... Ángulo de incidencia, velocidade, ben, está todo ben. Oes, ese probades a descongelar o polo. Ferve ciocuro, ferveciamente. Stacy, yo Manuel Vicente. Efervesciencia, domingos ás 3 da tarde na Radio Galega. Falábades, cando estudiaban os nenos, isto de as algas pardas, algas vermellas e todo isto, os pigmentos. Os pigmentos que dan cor a esta serie de microorganismos e que os podemos utilizar no noso favor. E cunha cousa aparentemente tan simple como modulando a luz que lle damos. O proxecto de Luz pro Patrimonio, Lights for Heritage, no que estivemos a conversar desde o mesmo departamento de edafoloxía na Facultade de Farmacia da USC con membros do grupo de Estudios Medioambientais aplicados ao patrimonio da USC. Moitas grazas por acollernos, Patricia San Martín, Javier Cancelo, Rafael Carballeira e Justo Arines. Moitas gracias. Moitas grazas. En galego temos máis de 100 palabras para designar a choiva. E aproveitando que vivimos onde este fenómeno atmosférico é unha arte, hoxe imos falar sobre o seu olor. Cando chove, certas bacterias que viven no chan producen unha substancia chamada xeosmina, causante do olor a terra mollada. Outra substancia que contribúe a este olor é o ozono, que se produce cando caen lóstregos. Este cheiro recibe o nome de petricor. No deserto, este olor é moi importante para os animais que habitan nel, xa que, ao percibilo, poden ter a seguridade de que atoparán auga en pouco tempo. A xeosmina tamén se descubriu en flores de cactos, cuxo olor atrae os insectos en busca de auga e propicia a polinización da flor. Como último dato interesante, podemos apuntar que hai xa varios estudos que relacionan a choiva co olor do aire e con transporte de virus e bacterias, o que podería axudar a explicar a propagación de certas enfermidades infecciosas que se producen con frecuencia nalgúnas zonas do mundo. E ata aquí a sección de hoxe. Se queredes máis información sobre as moléculas na nosa lingua, lembrade que estamos no Twitter en @moléculas_gal e en Facebook Moléculas en Galego. Un saúdo e ata vindeira semana. Débora García Bello, dimetilsulfuro. Moi boas tardes.
Moi boas tardes, Manuel. Sempre se ten dito que un vasiño de viño á comida é o máis saudable que hai. Pode ser un goce moi placentero, pero de saudable, temos que poñelo en dúbida. Pois sí, a verdade é que sí. Estas cousas que de tanto repetilas xa pensamos que son verdade. E o certo é que non. É dicir, a evidencia científica o que nos din é todo o contrario. Soese dicir que é bon para a saúde así en xeral, pero sobre todo dice que o viño é bon para o corazón. O din os médicos, ademais hai moitos médicos que o receitan, case, vamos. Sí, a ver, se vas a fixarte xusto nun estudio, o mellor antigo, que sí que parece que podes encontrar algo. Se buscas algo, encontras. Pero en realidade o grosso que se publicou sobre este tipo de análise é todo o contrario. O sexa, que realmente o viño ou calquer sustancia que conteña alcohol, calquer bebida alcohólica, pois é perxudicial para o corazón. E onde ven esta historia logo? Pois, a verdade, en parte, ven do tema do resveratrol. O resveratrol é un polifenol que sí que contén a uva co que se fai o viño. Ese resveratrol, pois, atribuímoslle prácticamente de todo. O sea, ao longo da historia, pois, houbo titulares co resveratrol de todo tipo. En realidade, non se demostrou prácticamente ningunha bondade desta sustancia. E, ademais, a encontramos en cantidades mínimas na uva. E no viño, obviamente, tamén, en cantidades mínimas. Entón non podemos pensar que todos os beneficios dunha bebida pois residen nunha única molécula que está aí, obviando o importante para a saúde do viño, que é a cantidade de alcohol que contén. Porque eses estudos de xustificar algo eran en modelos animais, pero nunca en humanos se chegou a demostrar nada. Claro, en humanos non se publicara nada. Entón, se nos vamos a estudios recentes, que realmente é o interesante, por exemplo, xa en 2012 a Organización Mundial da Saúde xa publicaba un informe que fixo sobre o alcohol na Unión Europea e decía, cito textualmente: o alcohol é perxudicial para o sistema cardiovascular. Un consumo moderado de alcohol aumenta o risco ao longo prazo de sufrir cardiopatías. É dicir, isto é un estudio recente publicado pola Organización Mundial da Saúde. En 2014, por exemplo, a revista British Medical Journal tamén dicía que o consumo de alcohol aumenta os eventos coronarios en todos os bebedores, incluindo aqueles que beben moderadamente. Xa entendemos moderadamente cada un como queira. Pero está relacionado. O que veño a decir é que os estudios máis recentes pois son bastante contundentes con este tema. No 2016, por exemplo, na revista BMC Public Health dicían que cada ano morren 780.000 persoas por enfermidades cardiovasculares atribuídas ao consumo de alcohol. É dicir, os datos están aí. Entón, claro, non podemos intentar creer que é bon para a saúde, porque levámoslo escoitando moito tempo cando as probas realmente están indicando todo o contrario. Sobre isto, hai unha anécdota que se comentan cursos de comunicación de como ás veces hai un efecto de que se van amplificando as novas, que no 97 en Science publicouse un artigo que se titulaba algo así como quimioprevención de actividade canceróxena polo resveratrol, un produto natural derivado das uvas, que daquela non se debía saber moito de que iba, e a nota de prensa de Science pasou de titular ese artigo como as uvas poden, atención coa palabra, poden conter un axente anticanceríxeno, e logo, nalgúns medios, incluso nalgúns medios españois, o titular era descobren nas uvas un potente anticanceríxeno. Ou sexa, que de algún xeito semella que queremos ter boas noticias que nos digan que o viño é moi bo e se amplifica absolutamente todo. Claro, porque cando ti queres creer algo, oxalá o viño, a min gústame o viño, oxalá fora aínda por riba bon para a saúde, pero non é así. Desgraciadamente non é así, pero queremos creer. E ademais non só o tema do corazón, outra cosa que temos que ter en conta é o risco de cancro. O sexa, o risco de cancro ten o maior nivel de evidencia posible. A Organización Mundial da Saúde así o publicou. É dicir, incluso un consumo tan baixo como unha bebida diaria causaría un aumento significativo do risco de hasta 6 tipos de cancro.
O sea, que isto tamén hai que telo en conta, non solamente o tema do cardiovascular, tamén o do risco de cancro. E ademais, sobre o tema este do cancro, cada vez sabemos mellor como funcionan estes mecanismos. Pois sí, recentemente publicouse un artigo do Laboratorio de Bioloxía Molecular do Consello de Investigación Médica do Reino Unido, no que a conclusión foi que o alcohol daña o ADN das células nai. Este experimento fíxose en ratóns, nas células nai de ratóns. Entón, xa sabíamos que o alcohol producía cancro, pero non sabíamos exactamente como funcionaba isto. Entón, resulta que o alcohol, xa sabemos que o alcohol o metabolizamos e vaise transformando noutras sustancias no corpo. O alcohol principalmente se transforma en acetaldehído. E ese acetaldehído resulta que é potencialmente canceríxeno. É o que altera, é capaz de alterar o ADN e que as cousas empecen que as células empecen a comportarse de maneira extraña. Ese acetaldehído, as persoas e os animais temos unhas enzimas que o convirten noutra cosa que é acetato, e que ese acetato non fai nada. Pero en cambio o acetaldehído sí, pois fíxose ese experimento contando con esas enzimas que o convirten en acetato e con ratas que non tiñan esas enzimas, e viron que o risco multiplicábase por 4 cando non tiñan ese tipo de enzimas. E sabemos que hai persoas que non segregan todas estas enzimas as que deberían, entón acumulan máis cantidade de acetaldehído no corpo. Son as persoas que, por exemplo, sentalles un pouquiño peor o alcohol, ou que cando beben alcohol enseguida pois se poñen coloradas, pois iso é unha sinal de que hai demasiado acetaldehído no corpo. E o acetaldehído o principal responsable da actividade canceríxena do alcohol. Compre que sempre que vexamos novas, que escoitemos novas nas que falen dos beneficios de bebidas alcohólicas, sempre teremos que ter en conta ver se son estudios patrocinados pola industria, que normalmente podemos sospeitar de casos de sesgo, non? E teremos que ir a fontes, a publicacións contrastadas. Claro, porque aí pode haber intereses de todo tipo, non son intereses dos lectores que queremos ver noticias boas dese tipo, senón intereses despois de, pois eso, da industria. Cando vexamos titulares xa co alcohol ou co que sexa, cando vexamos o de podes adelgazar comendo chocolate, pois non. Ou curar unha enfermidade bebendo viño, pois non. O sea, xa hai cosas que teñen que facernos saltar as alarmas de que iso non é así. Ninguén dá duros a 4 pesetas. Eso é un bo principio para andar pola vida. Débora García Bello, moitas grazas por atender unha vez máis os de Ferrosciencia. Moitas gracias a ti, Manuel. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Non deixes de suscribirte aos nosos podcasts desde iTunes, iVoox ou a túa aplicación favorita de podcast. Escoitámonos, como sempre, o vindeiro domingo na Radio Galega con máis historias para mentes curiosas. Adeus.